Un ficheiro CSV é un ficheiro de texto pensado para datos. Entón, por exemplo, este de aquí ten a extensión CSV, pero pódese ver como é, e normalmente a verse con folla de cálculo, están asociados, pero isto damos unha idea de como son. Tamén se podría abrir desde calquer editor de texto. Aquí está. E así vese mellor como é a súa estructura. Ben, representa columnas. A primeira fila están neste caso, os nomes das variables, entre comillas. E despois, cada columna separada por un punto e coma, e usando a coma como punto decimal, é unha variable. A primeira non ten nome, a segunda é o valor de IBEX axustado, estes datos, despois ADE, BBVA, etc. Entón, esa é a estrutura habitual dun ficheiro CSV. A pesar desta estrutura que é común para todos eles, o que cambia é o símbolo que usan para separar as columnas e o símbolo que usan para indicar o decimal. Eu habitualmente uso punto e coma para separar e coma para decimales, que é a notación non anglosaxona. É a que uso habitualmente nos meus seminarios e clases. Pero pode ser, por exemplo, isto un espacio en blanco e os decimais representados por un punto. Entón, eso é o que se abre cando se abre un ficheiro CSV. Como se extraen os datos de aí? Ben, empezarei agora a usar as chuletas. Os comandos para extraer ficheiros datos do ficheiro CSV están na primeira chuleta, en cargar datos. Abro. Entón, digo, ler ficheiro de datos tipo CSV, separado por punto e coma e usando unha coma para os decimais, e tendo na primeira fila os nomes da variable, exactamente o que eu necesito. Este comando, copio, bueno, podo copiar o comentario tamén, e adapto. Ríe CSV o que me lee o ficheiro, teño que poñer o nome do ficheiro, que se chama IBEX 2016.csv. Podes escribir, senón, colocando aí o cursor premendo na tecla de tabulador, enséñame a lista de ficheiros que pode abrir nese directorio e indico yo. Executando solo ese comando, saime na consola o contido do ficheiro. Pero a mí o que me interesa é manexar, entonces necesito guardalo en memoria, dándolle un nome. Podes chamar variable, pero eu teño a rutina de chamarlle datos a maior parte dos obxectos que abro. Entón, executo, e eu teño un novo obxecto que se chama datos. Aí o podedes ver. En particular, a estructura é un data frame de 5 columnas, no de 6, a primeira delas texto, carácter, as demais numéricas. Entón, isto é a forma de extraer os datos dun ficheiro CSV. E extraínos dun tipo de ficheiro determinado, con unha determinada separación e con determinado valor decimal. Pero pode ser distinto, pode ser un tabulador, e coma, para decimal, pode ser punto para decimal, etc. Entonces, eso pode ser modificar mediante parámetros. Simplemente, primeiro, para ir ao ficheiro CSV, mirades como é, que tipo de características ten, e despois simplemente con un parámetro apropiado
e irás modificando en caso de que non sea un estándar. Este ficheiro CSV é un ficheiro de texto que teñamos no noso ordenador, pero R pode acceder a calquera lugar ao que tenemos acceso. Para él tanto é un ficheiro aquí como algo que tenemos en internet. Por exemplo, vou facelo nun novo script e vou aproveitar xa un código copiado. Este é un exemplo sacado de internet, desta dirección. Neste caso, vou ter os datos que están nesta dirección de internet. O sea, accedes aquí, esta é unha colección de datos para facer Machine Learning. Que son datos da que se outros familiares de Estados Unidos. E o ficheiro que vou acceder é este. Simplemente dándolle esa dirección, R trata como se estuvese no disco duro, posto que ten acceso a él. O ficheiro que se descarga ten esta estructura grande, bastante grande, non ten títulos, non ten nomes de variables, quero decir, entón sería headers igual a false, é un cambio con respecto ao que vos enseñei no exemplo anterior, e para as columnas por coma, non por punto e coma. Non sei se ten decimales, pero se estuvese sería un punto, posto que é o ficheiro de Estados Unidos. Entón, iso é o que vou abrir. Vale. Esa é a dirección a que quero acceder. Gardoa, chamándolle file, este símbolo é equivalente a igual. Significa o que hai neste texto, e texto porque está entre comillas, Gardao chamándolle file. Como resulta que non tiña unha estructura, posto que vimos que non tiña cabeceira de datos, vou crear un obxecto, en realidad non lo creo, copino desa web, que conteña os nomes que lle quero dar. A primeira columna si é age, tipo de traballo, ponderación, nivel de educación, etc. Isto ten un nome para cada unha das columnas dese ficheiro. Edade, tipo de traballo, etc. Ben, como se lee? Tamén con comando RCSV, pero neste caso, como hai que modificar algunhas cosas, non uso o 2, que o RCSV2 é para datos non anglosaxóns. O RED.CSV si está pensado para datos anglosaxóns. Entonces, digolle, RED.CSV abre o que está en file. File é este nome, esa dirección a que pode acceder. Header igual a F. F é false, unha abreviatura. Header é a cabeceira, indica se ten os nomes na primeira línea ou non. Como non ten cabeceira. Header igual a false. Sep é a separación entre cada columna, neste caso é unha coma. NA strings. Ben, iso é particular para o ficheiro. Significa que tipo de símbolos se están usando para marcar os NAs nestes datos. Por aquí creo que non se ve ningún, pero por a información que nos dá é espacio blanco sin unha interrogación, espacio en blanco ou un espacio sin nada. Non ten nomes de filas e que lle poña como nome das variables call.names, nomes de columnas, as que eu teño almacenadas aquí neste obxecto de fnames. Entonces, isto, a ver se o teño executado, solo con isto xa me leo o ficheiro,
pero ademais quero que mo garde chamándolle df. Executo e dame un file. Perdón. Iso é o que pasa no directo, cando en R habitualmente non executei isto de aquí, por lo tanto non sabía que file tiña eses valores. Ahora conectas a internet e xa teño guardado o que había nese ficheiro. Podo comprobalo, chamelle df. Isto é a estructura dese ficheiro. Co cal teño unha mostra de que eu podo abrir ficheiros de calquera dos tipos nos que hai comandos para abrirlos con R, tanto no meu ordenador como en internet, sempre que teña acceso. De acordo, este sería o exemplo. Un costumbre que algo que fago habitualmente cando uso datos de internet é para non estar descargando continuamente. Normalmente cando estamos creando código executase unha e outra vez o mismo. Se deixo que me descargue de internet, están descargando continuamente. Para evitarlo, o que vou facer é guardar estes datos no disco duro. Despois pídolle que mos ligue desde o disco duro. Para guardalo, non o vou guardar como ficheiro CSV, gardo con save, que garda unha estrutura propia de R, que conserva todas as súas propiedades. Digo que me garde df, podeme guardar máis cousas, non o necesitaría, pero vou guardar o que lle chamei file, ou mellor o que lle chamei df names. Nun ficheiro que vou chamar, entre paréntesis, os textos escribense entre comillas, os textos escribense entre comillas. Adult, era o nome da base de datos, rdata, para que Windows o identifique. Outros sistemas operativos non o necesitan. Aquí fallaron unha letra. Save. Ahora apareceme no directorio de traballo un ficheiro adult.rdata. Aí teño almacenado esas variables. E agora se quero, podo guardar isto, doulle un nome e un b.r para que me identifique. Limpo a memoria para que vexades o que vou facer e empezo un novo script. Agora traballaría con eso. Como se recuperan estes datos? Os datos que se guardan con save recuperanse con load. Load é o número do ficheiro, o nome do ficheiro adult rdata. Executo e aí teño df e df names, que era o que estaba guardado dentro de adult.rdata. Ahora podría seguir traballando, pegándolle outros comandos. Para rematar esta primeira sesión, un tipo de ficheiro máis. Tamén un tipo de ficheiro de texto. Dentro dos datos que vos dou para esta sesión, este de aquí, ficheiro de usuario de membros, tal. Isto é un ficheiro de microdatos do INE. Se o abro con editor de texto, vexo a súa estrutura. É texto, pero é texto con nada. Normalmente os ficheiros CSV usanse porque ocupan pouco espacio, pero estes ocupan aínda menos, porque non teñen separador de columna nin teñen título. Para saber o que hai necesito ter un ficheiro de información dos datos. Por exemplo, eu sei que estas 4 primeiras columnas é unha variable que indica en que ano foron recollidos os datos. Non recordo os demais, pero como auxilio coloquei un ficheiro de R que é o que uso para tratar eses datos. Así dime que o ano, esos eran os 4 primeiros datos, o número do fogar desde a columna 5 hasta 9, número de orden de 10 hasta 11, categoría de 12 a 13, idade de 17 a 18,
columna 17 e columna 18, esas dúas columnas indican a idade de cada un dos individuos desta mostra. Entón, así é como estes ficheiros traen esta información. Sen separar con nada, forrando o espacio ao máximo e despois dando a información aparte. Isto é un ficheiro que fichei precisamente para extraer os datos. Como se traballa con estes ficheiros? Como se lee esa información? Vos ides ao INE, descargades os microdatos e como separades esas columnas. Ben, ese sería o proceso. Primeiro, hai que ler o ficheiro. Un ficheiro de texto deste tipo leese con readlines. Simplemente o que fai este comando é ler línea a línea. Crea un vector e cada elemento do vector é unha línea. Isto é a línea 1000. Iso é que ten o elemento 1000. Eu terei que separar isto a posteriori, pero de momento con isto simplemente leo o que hai aquí. Chamolle ndatos, por exemplo, executo e xa teño aquí almacenado. Dime que son 57.973 elementos. Vale, como podo sacar? Bueno, podo ver os primeiros elementos e dame os 6 primeiros elementos. Aí podedes ver que cada un deles é unha das filas dese ficheiro de texto. Entón, hai comandos para manipular textos en R. Un deles é substr. Eso extrae un fragmento de un texto. Se eu, por exemplo, escribo hola, que tal? Quero sacarlle o texto que empeza na posición 4 e que remate na 9. Executo coma, espacio blanco, que remata en espacio blanco, modificando eses parámetros e podo extraer distintos fragmentos dese texto. Pois este comando eu podo aplicalo a ndatos para extraer columnas enteiras, porque se aplico un vector fai esa mesma extracción para cada unha das líneas do vector. Entón, sería substr aplicado ao vector ndatos e a miña información decíame que a idade era columnas 17 e 18. Aquí xa teño precisamente preparado, porque é o código que uso cando manexo estes ficheiros. Coloco, se executo así salirame na consola. Esas son todas as idades que están dos individuos que están nese ficheiro de datos. Poñolle un nome e teño unha variable almacenada. Isto é a forma de extraer datos deses ficheiros de texto ou información. E con isto rematamos o que é a primeira sesión deste seminario. Na seguinte empezaremos con máis comandos específicos de manipulación de datos. Non cálculos, pero si extraer, crear variables, etc.